Hola, eu son Mateo e hoxe vou facer o book trailer de A Ameaza na Antártida. O libro trata dunha rapaza chamada Sheila e un rapaz chamado Shane, dous irmáns orfos que pensan que alguén quer revivir a enerxía nuclear porque descubren que na bella cova onde traballaba o seu avó estaban uns robots oruga minaban uranita. Investigando, descubriron que o multimillonario Anatoly Kaprizov é o que quere revivir a enerxía nuclear, ca uranita, se non o nombran rei do mundo. O meu personaxe favorito desta historia é Anatoly Kaprizov, o multimillonario que quere estupar a Antártida se non o nombran rei do mundo. A miña parte con que o máis me encariño con él e cando vai estupar a Antártida e a súa filla ven a detelo e para a conta atrás para que non asesine a súa propia filla. A valoración deste fabuloso libro sería un 8 para min, un 8 sobre 10, xa que a historia vai moi ben redactada e vai ao grano, que como a min especialmente me gusta. Tamén os personaxes me parecen bastante un pouco xosos, bastante xosos, pero o salvan ca historia e o ben e o nudo e o desenlace que ten a historia. O libro o recomendo para personas que lle gustan os libros de aventura e intriga. E tamén que lles guste que a historia vaya ao grano e non que vaya cacho a cacho. O autor deste libro foi Ramón Carride, un escritor galego nado en 1957 en San Cristóbo de Cea, licenciado na Universidade de Santiago de Compostela en Bioloxía. Foi profesor de estudios secundaria e escribiu maioritariamente libros para infanto juvenil. Obtuvo premios como Premio Blanco Amor en 1992 por Soños Electrónicos. Tamén tuvo premios como Premio de Poesía La Cidade de Ourense, no 1994, por Flor do Deserto.